sociolóxico que se produciu especialmente a partir dos anos 60 para cá, foi o que influiu na perda do cantileiro. Agora un pouco repetimos moito o que se cantaba daquela, pero bueno, quer dicir que agora antes a música tiña unha función determinada, cantábase mentras se recollía o liño, mentras estaba nunha sega, nunha seara, mentras estabas esfollando o millo nunha casa, ou mentras estabas nunha boda repartindo unha regueifa, ou cando estabas só nun monte alindando as vacas, non? Eso todo foi desaparecendo, agora xa non hai. Eu vou desde aquí a Fonsagrada e non atopo unha meda de pan en todo o camiño, e mire que son case 2 horas de camiño dende aquí a lá. Xa desapareceu, non hai. Agora xa non hai, non hai gadañas, non hai fouciños, non hai. Desapareceu, digamos, vedelo no mundo material, eso desapareceu. No mundo da cultura espiritual, especialmente no que se refire ao cancioneiro, pois claro, desapareceu tamén ese medio do que se nutría o cancioneiro.